Álvaro Cunqueiro está sempre presente en Mondoñedo, e non só a través da emblemática escultura que abarca ca súa mirada a fermosa praza da catedral da súa cidade natal. Os mindonienses lembran o acotío, especialmente nestas datas, con motivo do aniversario do seu pasamento, cando lle renden homenaxe cunha ofrenda floral na súa tumba. Este ano o acto contou cun convidado moi especial, o presidente da Real Academia Española, Darío Villanueva. O motivo, a entrega a este lugués e gran coñecedor e admirador da súa obra na distinción de Cunqueiriano Emeritus. Non hai moitos escritores que co seu apelido den lugar a un adxetivo que acaba figurando nos diccionarios. E Álvaro Cunqueiro é un de eses poucos. Polo tanto, que se me recoñeza como cunqueiriano é para min un motivo de moi fonda e sinceira satisfacción. Fronte aos que definen a obra de Cunqueiro pola súa imaxinación, polo seu realismo máxico ou mesmo polo seu humor, Villanueva defendeu o seu realismo. Pero Cunqueiro era, fundamentalmente, insisto, neso un realista. El definiuse unha vez con unha frase que a min me gusta moito lembrar. Dixo, eu son un que anda entre istes nosos e conta. E é que o presidente da Real Academia Española recolle o sentir de Cunqueiro, ya que a súa obra reflicte persoaxes extraordinarias da súa contorna para darlles unha dimensión universal. Porque Cunqueiro, falando do noso, falando de nós, está falando de a humanidade completa. Os lectores de calquer lugar identifícase inmediatamente con esa que él chamaba xentiña nosa. Desde o Concello destácase o orgullo que senten os veciños por Cunqueiro e a importancia que ten para a cidade desde o punto de vista cultural e económico. E, dende logo, a súa vida e a súa obra é un escenario de oportunidades que temos a obriga de pôr en valor e que temos a obriga de aproveitar tamén no sentido máis importante para a nosa cidade, que é para a dinamización económica e ao desenvolvemento de oportunidades no entorno a todas as industrias culturais. O novo Cunqueiriano Emeritus lembrou algunhas das experiencias compartidas nos últimos anos co escritor. Unha delas cando recibiu o Pedrón de Ouro. Pronunciou unhas palabras extraordinarias como todas as súas, onde repetiu esa frase del que xa está convertida case que nunha máxima habitual para todos os galegos. Foi de novo cando dixo aquelo 1000 primaveras máis para a lingua, a literatura e a propia Galicia. E 1000 primaveras máis tamén para a obra deste mindoniense universal.